Pois eu penso que Europa Express é unha novela de intriga psicolóxica, é unha novela de viaxes que relata a historia de varios protagonistas adolescentes que viven a primeira viaxe, a súa grande primeira viaxe, que é unha viaxe que lles proporciona moitísima liberdade, un xeito diferente de ver o mundo e que acaba cunha tragedia que cambia para sempre as súas vidas. Eu penso que un dos grandes problemas dos autores máis novos que estamos iniciando o noso camiño literario pois é a difusión. A difusión tanto nos medios, na prensa, como en calquera outro ámbito. Neste sentido, están a facer unha labor enorme, enorme, os institutos, os colexios onde hai clubs de literatura que realmente funcionan e que realmente dan a entender que os adolescentes sí teñen moitísimo interese por este tipo de literatura juvenil escrita pensada para eles, non? E que eu penso que cunha maior difusión pois sí se chegaría aínda a máis público neste sentido.